diferentes propostas lúdicas e patrimoniais para coñecer Rianxo no verán. O alcalde da localidade destaca a ampla proposta que ten o municipio para atraer aos visitantes. O verán deste 2024 está a ser algo atípico no referente á meteoroloxía. Os días de sol e calor que deberían de protagonizar este período do ano non se deixaron ver no seu esplendor. Sen embargo, os concellos da comarca, como Rianxo, ofrecen moitas opcións para as persoas que queiran coñecelo en profundidade. Efectivamente, pois parece que non acaba de arrancar de todo dende o punto de vista meteorolóxico, e entendo que eso, pois, que a quen nos quere visitar, pois, ao mellor fai que o pense dúas veces, non, nese sentido, pero en todo caso, bueno, as expectativas son de que a cousa mellore agora a partir da segunda mitad do mes de xullo, sobre todo durante o mes de agosto. Nos ofrecemos, falábamos hai un pouco da festa da xouba, bueno, ofrecemos produto de calidade, produto ben sellado a mar, xouba, mexillón, calquer tipo de produto da nosa xente. Ofrecemos a tranquilidade dunha vila mariñeira pequena. Unha opción para pasar as vacacións a punta da que se pode disfrutar só en parella ou en familia. Destaca a beleza das súas paraxes e das praias que hai no municipio, ademais de todas as celebracións que acolle, xa que Rianxo é unha vila festeira. E que poida disfrutar tamén, pois, da programación festiva que temos preparada para este verán e que se ven desenvolvendo, non? Este fin de semana pasado coa festa do Carme. Hoxe mesmo comeza as festas en Tarajoña durante 4 días, inmediatamente despois temos a festa da Xouba, inmediatamente despois pasamos a ter festas na parroquia do Araño, aquí teremos a festa do Mexillón, a partir de aí distintos eventos tamén relacionados coas novas tecnoloxías e demais xa na segunda fin de semana de agosto, quero dicir, un carrusel de actividades durante estes próximos meses. E que culminará no mes de setembro coa festa da Guadalupe. Outros atractivos cos que conta Rianxo son as rutas organizadas para coñecer os puntos máis destacados da localidade. Programanos unha serie de visitas guiadas a distintos puntos de interese turístico, pois, o Sendeiro do Río Té, por exemplo, ou o Río do Araño. Despois, todos os xoves temos visitas guiadas polo casco histórico de Rianxo. Temos uns horarios tamén especiais dos nosos museos para que a xente que non os conoce os poida visitar. Colaboramos tamén cunha empresa de aquí de Rianxo que ofrece viaxes en barco pola nosa ría, non? Distintos días da semana ao atardecer para poder disfrutar do atardecer en barco no frente da nosa vila. Actividades coas que o Concello de Rianxo enriquece a súa oferta turística para atraer os visitantes.